todas. A última vez que me subín a esta tribuna se me expulsou por falar de regalos. Oxe, polo tanto, non quero falar da bella malla, non quero falar de incrementar facturas en 3.000 euros, non quero falar de enchufes, ni quero falar de aquí cheira a pelotazo. Quero falar das cousas que parece que o goberno non entende, non quere entender e non quere ver. Oxe, tiven que asistir desde o meu asento a unha demostración de un goberno alleo á realidade do seu país e, polo tanto, incapaz para solucionar os seus problemas. Onte mesmo, nun diario deste país, saía unha veciña da Ría da Arousa dicindolle que polas tardes non lle podía facer o bocadillo aos seus fillos, dicindo que levaba meses comendo pasta cocida sen nada máis. E, ademais, dicía que tiña que rebaixar con auga a leite que lle daba tamén aos seus fillos. Esa é a realidade do país, pero parece que o Partido Popular non entende esa realidade. Non sabe que iso acontece. Non pasan fame. Non pasan fame, porque eles non saben o que é a fame. Pero neste país hai unha boa parte de xente que pasa fame. E pasa fame a xente que está fora do mercado laboral, pero tamén está empezando a pasar fame os que traballan con salarios miserentes. Neste país existe unha enorme distancia entre a realidade laboral e a legislación que supostamente defende os dereitos laborais. Estamos nun país onde un número importante de empresarios indecentes que están, digamos, sostidos polo Partido Popular, porque, por desgracia, neste país tamén hai moito empresario decente que ten a competencia desleal de quen utiliza o mercado laboral para ultraxar os seus traballadores. Cando aconteces ou cando tes a sorte de ir a unha entrevista de traballo, o primeiro que te dicen é que da falcación olvídate, en todo caso tes 15 días. O primeiro que te dicen tamén é que é moi probable que coñezas a túa hora de entrada no posto de traballo, pero que descoñezcas a hora de salida. Que cando firmes o teu contrato tamén vas a firmar o teu finiquito. E, sobre todo, que o convenio colectivo sirve para poñer na nómina o salario que supostamente vas a cobrar, pero que eso non ten que ser en realidade o salario que debes a túa casa. Eso é o que conseguiu o Partido Popular. Un exército de desempregados que fai posible a explotación continua da clase obreira por parte de algúns empresarios deste país. O Partido Popular convertiu a explotación laboral nunha forma de relacións laborais. Cando eles falan de flexibilizar, co objetivo de acadar a competitividade, en realidade o que están facendo é que neste país se asuma como normal a explotación da clase obreira e o esclavismo. Estamos falando de sumisión, de sometimento, de opresión, de tiranía, de abuso e de vexación. Ese é o mercado laboral e as relacións laborais deste país. As relacións laborais deste país están destrozadas por culpa dos decretos do goberno do Partido Popular que desregularizan o mercado laboral e convirten os traballadores en carne de cañón para aqueles empresarios que queren seguir explotando os traballadores para ter maiores marxes de beneficio. E fronte a isto, non só unha situación de mercado laboral lamentable, sino de desemprego en alza e absolutamente inasumible. A conselleira do desemprego e do malestar debería dimitir. Debería dimitir porque esta semana mesmo fixo unhas declaracións que son inaceptables nun gobernante nun país co 21,7% de paro rexistrado. Decía a conselleira esta semana que o objetivo do goberno durante todo este ano era pasar do 21,7% de paro rexistrado ao 21%. É dicir, que a conselleira se conformaba con reducir en todo o ano 745 persoas no desemprego cada mes. Ese é o objetivo do Partido Popular. Un 0,7% de rebaixa de desemprego. Eso é unha absoluta aberración. O que demostra é que o Partido Popular o que quere é esa sociedade con grandes índices de desemprego. Porque o Partido Popular necesita para que as súas políticas de represión funcionen un exército de parados que exerza de freno a reivindicación laborais e que exerza de rebaixa os salarios da clase obreira deste país. Pero que, ademais, o Partido Popular minte e gana cando fala das cifras. Destrúe emprego e sigue a destruir emprego. En marzo deste ano hai moitos menos traballadores que en marzo do ano pasado. Esa é a realidade da política do Partido Popular. Un drama, unha hemorraxia que está facendo que este país esmoreza
na mentre o seu goberno mira para outro lado. Mentre o seu goberno non fai nada para cambiar a situación. É incapaz de poñer encima da mesa ninguna política de emprego que funcione. Soamente esgasta en publicidade e propaganda. Miren vostedes, o Partido Popular sai agora anunciando que o seu gran plan para acabar con o desemprego juvenil é ese plan dotado con 100 millóns de euros. Despois falarei dele. Unha vez máis, política de propaganda, engano e mentira á cidadanía deste país. Agora anuncian 100 millóns de euros, pero no 2010 anunciaron 500 millóns de euros para o desemprego juvenil. Cos mismos modelos que levaron a esta situación donde a mitad dos mozos deste país está en situación de desemprego e boa parte da outra mitad está fora do país. Por tanto, se aquel plan con 500 millóns que non se executou e que contiña as mismas políticas que este novo plan fracasou, o que estamos en realidade é na excusa de utilizar un plan de emprego para drenar 100 millóns das arcas públicas ás empresas amigas do Partido Popular. Eu denunciei moitas veces nesta Cámara que un dos elementos fundamentais para tomar traballo neste país era ter o carnet do Partido Popular. E se non, cando menos, deixar ben claro que eras votante do Partido Popular. Esa denuncia se confirma en pinchazos telefónicos donde queda claro que son utilizadas as subcontratacións e a privatización de servicios para colocar os amigos do Partido Popular e de unha voceira do Partido Popular que logo disso debería de abandonar esta Cámara se lle queda un mínimo de dignidade. Por lo tanto, é moi probable que cando estamos falando desta situación e cando este mes se acaba de licitar de novo publicidade e propaganda para o plan demográfico deste país, o que estemos dicindo que vamos a drenar esos millóns de euros a esas empresas para que sigan explotando a traballadores. Porque empresas van a recibir cartos para contratar a xóvenes por 426 euros. Eso é miseria. Absoluta miseria. Neste país vamos a subvencionar a miseria. Vamos a poñer cartos de todos para que as empresas exploten a traballadores e permita, polo tanto, despedir a traballadores indefinidos con condicións laborais dignas. Neste país estamos cambiando emprego digno por esclavitude e o Partido Popular non só non lle parece mal, sino que o subvenciona e o alenta. Ese é o modelo que ten o Partido Popular. Pero o Partido Popular tamén fala que para acabar co desemprego é necesario unha política de incentivar a creación do autoemprego, dos autónomos, do que vostedes chaman emprendedores. Pois eso tamén é un fracaso neste país. Durante o ano pasado, 4 comunidades autónomas destruíron o emprego entre os emprendedores e os autónomos. Entre elas, Galicia, a 4ª comunidade que máis emprego destruiu entre os autónomos no conxunto do Estado. Ese modelo que vostedes ponen encima da mesa que é o salvagarda e o que nos vai a levar a todos a felicidade que o autoemprego e o emprendimento resulta que é o modelo que nos condena a miseria. Porque moitos desos empregados que eran empregados por conta de eles son lanzados ao mercado do autoemprego, son lanzados a que os bancos lle coman a súa vida de por vida, porque non só non atopan emprego, sino que ademais siguen lastrados polos créditos durante o resto da súa vida. Son moitos, son decenas, son miles os negocios que abren autoemprego e apenas duran un mes. Pero aí está o error do Partido Popular, non só por fomentar ese modelo que vai fracasando día a día, sino que ademais é incapaz de cumplir os seus compromisos. Como é posible? Como é posible que estes traballadores que teñen que iniciar o seu proceso laboral de autoemprego, cando solicitan unha axuda, hai unha línea de axuda da Xunta de Galicia que dice: primeiro consiga a financiación do banco e despois te damos axuda. Outro exemplo, os plans para regenerar zonas marisqueiras deste país que podían dar máis postos de traballo, resulta que antes de recibir a subvención tens que acadar a financiación da entidade financeira. Como eso non se acada, non hai axuda. E cando eso se acaba, hai moitos casos que, a pesar de todo, non se acaban cobrando a axuda. Neste despacho da Xunta de Galicia, no seu caixón, hai decenas, centenares de subvencións otorgadas que non están sendo pagadas aos autónomos deste país. Por tanto, o problema do emprego deste país non son as condicións laborais, non son os salarios dos traballadores. O problema do emprego neste país é un goberno incapaz de dotar de financiación suficiente ás empresas, incapaz de dotar de circulante ás empresas. Este país que louva empresarios que explotan o que persigue é ese modelo. Hai un grande home deste país que explota traballadores en Marrocos con xornadas de 65 horas por 178 euros.
Parece que ese é o exotivo do Partido Popular. A explotación por apenas 178 euros ao mes. A Alternativa Galega se revela ante esta situación. E non estamos dispostos a asumir que traballar neste país é xa sufrir explotación para mal vivir neste país. A xente non pode mal vivir, non pode sobrevivir. A xente ten que vivir con dignidade e por iso plantexamos plans de emprego baseados en empregos dignos e de calidade nos sectores primarios. Que tamén cheguen aquelas persoas de máis de 45 anos que foron votadas no mercado laboral. E, por tanto, o objetivo da Alternativa Galega de Esquerdas é que o Partido Popular se dé conta que ca explotación non se consigue riqueza e que levamos a este país cara a viajar. Ser unha nova viajra de Europa. Máis nada, moitas gracias.